Que tal saúdo, redada no polígono do Bao? Ampliamos de contado. Isto é Pontevedra 10. Comezamos. Unha decena de detidos, este é o balance que deixa unha nova redada realizada no poboado do Bao. A Policía Nacional encargouse da operación dirixida contra o tráfico de drogas e que se desenvolveu de xeito simultáneo no poboado chabolista, noutro punto de pollo en zonas dos concellos de Sanxenxo e Vilaboa. O dispositivo supuxo a entrada de 40 efectivos durante máis de 5 horas na contorna e estivo dirixido polo xulgado de instrucción número 2 de Cangas, que decretou segredo das actuacións. A operación continúa aberta e non se descartan novas actuacións da policía. A presidenta da Deputación de Pontevedra amosou o seu apoio esta mañá a Pedro Sánchez, o presidente do Goberno español, tralo rexeitamento do Congreso dos Deputados aos presupostos xerais do Estado. Ante esta situación, o Executivo anunciou que este venres coñecerase a decisión de adiantar as eleccións xerais o 14 ou 28 de abril. Escoitamos agora a Carmela Silva. Onte o Partido Popular, Ciudadanos, Vox, pero tamén os independentistas levaron un baño brutal de realidade, por unha ministra valiente, contundente, que defendeu uns orzamentos que mellorarían a vida da xente e que puso a esta xente que tanto dano lle está facendo ao noso país no seu sitio. Así que eu estou segura que sexan cando decida o presidente Sánchez, está clarísimo que vai a ser a primeira forza. Eu non teño ningunha dúbida. Eso é o que pon tan nervioso o Partido Popular. A zona de Valdecorvos contará nos vindeiros meses cun novo aparcadoiro que vai dispor de 200 prazas. O Concello de Pontevedra prevé que a obra estea rematada nun prazo de 2 meses. Os servizos técnicos do Concello están traballando na posta en marcha dun novo aparcadoiro na zona de Valdecorvos, que contará con 200 prazas e que se suman ás 150 xa existentes na zona. Esta é unha cidade de servizos que ten que favorecer a actividade económica e, polo tanto, vamos facer un investimento deste tipo en Valdecorvos para que estes negocios funcionen mellor. Está falado coa Asociación de Comerciantes de Loureiro Crespo, que lle parece ben. Valdecorvos é unha das parcelas que está destinada a equipamento educativo, igual que a de Belas Artes. En caso de que se decida construir un colexio, tería que buscarse outra zona para a desviación de estacionamento. Con respecto á proposta feita por parte do PSOE de facer un aparcadoiro na zona da Airiña, o concelleiro amosouse concluínte. Había que estudalo ben, porque eu creo, da impresión de que está demasiado céntrico, demasiado metido dentro da cidade. O obxectivo é facer aparcamentos no borde e logo moverse pola cidade, pois fundamentalmente camiñando. O Concello inverterá arredor de 90.000 euros nesta obra e prevé que estea dispoñible para os usuarios nos vindeiros meses. Consideran que polo de agora a demanda está cuberta e non descartan a posibilidade de ampliálo en caso de que fose necesario. Máis cousas, comeza a conta atrás para que se poña en marcha o entroido pontevedrés e por iso o loro Rabachol non podía faltar na Praza da Peregrina. 2 meses despois dende que se producise o acto vandálico que arrancou a escultura, esta mañá foi colocada de novo no seu sitio. Por sorte, a figura de ferro que foi realizada por José Luis Penado e mide case 1 metro, foi recuperada prácticamente intacta tras o suceso. A áncora reforzouse para evitar que volva a producirse un accidente semellante. E dende logo que xa botábamos en falta o Rabachol. Seguimos con máis cousas. A Deputación de Pontevedra presentou esta mañá a primeira acción do proxecto Fame de Experiencias, un novo produto turístico que busca fomentar os mosteiros nas Rías Baixas. Si en Fitur fomos a bomba, si en Fairway fomos 2 bombas, hoxe presentamos un proxecto no que imos a ser 3 bombas. Así presentaba esta mañá Carmela Silva a primeira acción de Fame de Experiencias, coa que a Deputación pretende promover o turismo na provincia de Pontevedra. O proxecto do Goberno provincial basease na publicación dunha nova guía dos 6 mosteiros das Rías Baixas e que se complementa coas visitas polos edificios monumentais a través dunhas gafas de realidade virtual. É moito máis que unha guía, é unha verdadeira xoia que merece moito a pena tela. A guía conta cunha tirada de 2.000 exemplares en galego, castelán e inglés. En ela recóllese a información sobre a historia, lendas e a actividade económica dos 6 conxuntos relixiosos máis importantes da provincia. Somos unha administración comprometida co seu patrimonio, que quere dalo a coñecer, que é moi consciente de que a xente se move hoxe
polo mundo para vivir experiencias, para coñecer a cultura, para coñecer a historia, para coñecer as lendas, para coñecer toda esa longa historia de máis de 1000 séculos de existencia destes mosteiros que amosan unha forma de ser, unha forma de entender, unha forma de vivir. A guía venderase por 12 euros no Castelo de Soutomaior e cederase en préstamo nas oficinas de turismo Rías Baixas e nos propios mosteiros. Estamos agora en Poio. O director xeral de Orientación e Promoción Laboral da Xunta visitou esta mañá o Centro de Formación Arreiboa. Este espazo acollerá durante os vindeiros meses un programa de emprego que se denomina Poio Integra. Poio Integra naceu co obxectivo de orientar e formar aos colectivos máis desfavorecidos e con dificultades á hora de encontrar un posto de traballo e así conseguir a súa inserción laboral. Por iso, o Concello, en colaboración coa Xunta de Galicia, aplicará unha serie de medidas para a mellora da empregabilidade dos usuarios do programa. Que se vai a facer un traballo primeiro de orientación individualizada, que xa se fixo, xa se entrevistaron unha por unha as 100 persoas que van a participar no programa. Se detecta as súas competencias, as súas capacidades e se forman grupos homoxéneos con as mismas características para poder acceder a esta formación prelaboral que che comentaba. Este proxecto inclúe diversas accións de orientación, formación, prácticas profesionais, fomento da capacidade emprendedora e inserción laboral. Hai persoas que teñen recursos por si mesmas, esa teñen formación, pero lles falta motivación. Haberá talleres de motivación para que traballen efectivamente as ferramentas necesarias para incorporarse ao mercado laboral e permanecer nel. E logo haberá tamén formación en materia de agricultura ecolóxica, bar-restaurante, son, digamos, actividades, sobre todo a de hostelería e restauración, que aquí en Poio en concreto, que é un concello moi identificado efectivamente coa hostelería e coa hostelería de calidade, pois efectivamente vai a ter un recorrido profesional e se van a formar aquí. O Concello de Poio recibiu unha subvención da Xunta de Galicia para levar a cabo este proxecto, que se desenvolverá no Centro de Formación Arreiboa. E agora estamos, como podedes comprobar, reformando para adaptar aos novos tempos. Estáse dando accesibilidade, construcción dun ascensor, mellorar as aulas, todas as redes para que teñan as aulas de informática, que hai xa adaptado todas as novas tecnoloxías de hoxe, e estamos traballando, estamos funcionando e poñer a funcionar este gran proxecto que, bueno, o Concello evidentemente apostou moito por el, pero temos que agradecer tamén o interés que a Consellería puxo para que isto salira para diante. O programa conta co compromiso do Concello para conseguir a inserción laboral de máis do 40% das persoas que o integran. O Salón do Libro de Pontevedra presenta o segundo Congreso Internacional de Mediación Lectora que vai ter lugar do 27 ao 30 de marzo. Nel participarán especialistas en literatura infantil, ilustración e novas tecnoloxías que impartirán obradoiros, talleres e tamén relatorios. É un programa moi amplo, é un programa moi diversificado, un programa que, como dixen previamente, agrupa e convida a persoas de renomeado prestixio dentro do ámbito da literatura infantil, na lusofonía, e consideramos que é unha cita que han de aproveitar tanto docentes en exercicio como aqueles docentes en formación. A premisa e temática central do Congreso xirará en torno á lectura como revolución. A boa resposta da pasada edición motivou a ampliación da duración da xornada nun día máis e o aforo ata as 150 prazas. Os interesados poderán inscribirse a partir do 11 de marzo a través do formulario da propia web do Salón. E seguimos con máis actualidade. A Asociación de Jóvenes Empresarios de Pontevedra presentou esta mañá unha axenda solidaria na que participaron numerosos deportistas e empresarios da cidade. O que se recade será destinado á Asociación Española contra o Cancro. A Asociación de Xoves Empresarios de Pontevedra cumpre 30 anos e para celebralo levarán a cabo unha acción solidaria. Tras 3 meses de intenso traballo, a organización presentou esta mañá a primeira senda estratégica e solidaria do mundo, que contou coa colaboración de diversos deportistas e empresarios da Boa Vila. Le llamamos 30 superhéroes anónimos, en la cual quisimos coger dos grupos de la sociedad, los cuales creemos que son un referente para todos nosotros, como son los deportistas y los emprendedores, ¿no? Creo que ambos comparten los mismos valores, ¿no? Como es el esfuerzo, la constancia, el trabajo, la superación, y creímos que era un buen referente para nosotros tener una agenda con frases de ellos motivadoras y en la cual pues, nos sirvan de ejemplo, ¿no?
Todo o que se recade con este proxecto será destinado á Asociación Española contra o Cancro. El 18% de todos los actos que recaudamos en la asociación va para investigación, porque en investigación y en prevención, según dicen los más competentes, es donde se le gana la batalla al cáncer. Entre os deportistas que colaboraron na realización da senda destacan David Cal, Desire Vila, Pablo da Pena ou Óscar Graña. Me parece una iniciativa interesante y bueno, y después además sabiendo que por encima que los fondos que se recauden con el tema de la agenda solidaria pues van para la asociación de ayuda contra el cáncer, entonces qué más motivo que suficiente para echar una mano con este tipo de actos y eventos, claro. O prezo da senda é de 10 euros e se poderá mercar a partir da próxima semana. Ence lanza unha campaña para renovar as masas de eucalipto de máis de 30 anos. Superado ese período, os exemplares acadaron a súa fase de maior crecemento. A pasteira vai ofrecer un incentivo adicional de 7 euros por tonelada sempre cando un de cada 10 árbores supere os 70 centímetros de diámetro na súa base. A campaña estará en marcha ata o 30 de xuño. A Deputación de Pontevedra acaba de poñer en marcha a súa nova oficina virtual tributaria do Oral, o Servizo de Recadación de Impostos. Segundo o ente provincial, este é un paso máis para situarse na vanguarda e como referente dunha administración que aposta polas novas tecnoloxías. Calquera persoa poderá facer os trámites pola internet sempre cando o seu concello teña delegada a súa xestión oral. O colectivo Vai polo Río organiza unha xornada de repobación forestal na ribeira do río Gafos. Na iniciativa plantaránse especies autóctonas ao longo de 10 km de lonxitude. Tamén se procederá á eliminación de especies invasoras que impiden a biodiversidade. A xornada terá lugar este vindeiro sábado a partir das 10 da mañá. Bueno, pois así chegamos ao remate deste Pontevedras desde hoxe. A actualidade continúa, xa o saben, en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais, no Facebook, no Twitter e tamén na nosa canle de YouTube. Vémonos mañá a partir das 9:30 con máis noticias. Adeus.